O campo de regatas do Peirao Rianxeiro acollerá este domingo a partir das 11:30 da mañá as dúas regatas de traiñas enmarcadas no calendario galego. A primeira en saír será a competición feminina, na segunda edición desta proba. Media hora máis tarde será o turno da tripulación masculina, que disputará a xa 20ª edición da Bandeira Concello de Rianxo. Estará a proba ás 11:30, que serán as chicas, será en formato lanzado, cada 2 minutos saliría unha tanda de 3 e despois aos 2 minutos saliría a segunda tanda de 4. Que a mesma ao término delas, que será aproximadamente sobre as 12, salirán o que os equipos masculinos, que sairán en 2 tandas de 4, tamén en lanzados, e despois sairá por último a tanda de honor, que serían as 4 mellores ao día ese, non? Realizarán un percorrido de algo máis de 5.500 metros repartidos en 4 longos e 3 viradas, mentres que a tripulación feminina parte con boas expectativas e aspira a facerse con algunha bandeira ao longo da tempada. O obxectivo da masculina é manter a categoría e permanecer a un bo nivel na competición, na que ata o momento non se sitúa nos primeiros postos da clasificación. Sobre o equipo A masculino, pois intentar a dificultad que temos, que non é fácil estar en ese nivel, pois intentar aguantar a categoría, que xa non é tarea fácil, e despois nada, as chicas pois nada, están dando cada ano pasiños pequenos para subir para arriba, e bueno, intentaremos este ano intentar pois a ver se somos capaces de conseguir algunha bandeira que estamos deseando que chegue dunha vez, pero bueno, con precaución, cos pés do suelo e con prudencia, temos que ir traballando pouco a pouco, e se chega, pois bendita sea. Dende o Concello agradeceron o labor do club situando a Rianxo na elite do remo e animaron a cidadanía a acudir para gozar dunha xornada festiva en torno a este deporte. É un evento que leva o nome de Rianxo, como non podía ser de outra maneira, e que, en certa maneira, pois tamén nos sirve a todos nós como unha xornada de festa en torno ao remo, unha xornada de celebración con todo o club, con todas as persoas que integran o club de remo,